Todo ou case todo listo para que o Pazo da Cultura de Pontevedra acolla unha nova edición dos Premios Galegos da Música Martín Codax, unha cita reivindicativa e a favor da nosa cultura que se desenvolverá a partir das 9 da noite deste mércores 9 de maio. E pois vai a ser un día de festa, vai a ser un día de reivindicación da nosa cultura, neste caso a través da música. A música é unha das linguaxes universais máis importantes que temos que seguir fomentando e ademais é un espazo de transgresión e así debe ser, porque a música tamén nace para a veces estar contracorrente, non? Uns premios nesta quinta edición que chegan pisando forte con 449 propostas para as 15 categorías existentes, un feito que, segundo o director de Agadic, pon en riba da mesa a riqueza do sector musical en Galicia. A maiores o premio, o alcance, o pulo para a carreira individual que supoñen os premios, hai presentadas nada máis e nada menos que 449 proxectos a estes premios, as 15 categorías. Isto nos dá tamén unha medida que podemos tomar da riqueza do sector musical en Galicia e ademais nos lembra a todos pois a responsabilidade que temos de difundir, de visibilizar tanto os profesionais, as asociacións, as administracións públicas, os medios de comunicación deste sector, non só como un sector artístico, senón tamén como un sector económico. Unha aposta clara das administracións públicas e tamén das adegas Martín Codax. E para nós, pois eso, é un orgullo poder patrocinar xunto co resto de patrocinadores un proxecto como este que dá visibilidade a todo o sector e, por tanto, a toda a cultura de Galicia. Dende a presidencia das asociacións de músicos ao vivo, teñen claro que esta gala é unha plataforma clave para dar a coñecer o momento musical no que estamos en Galicia. Cada vez temos máis grupos noveis que queren aproveitar esta ocasión para darse a coñecer e, efectivamente, atopamos proxectos sorprendentes que son de entrada descoñecidos, non? Pero que atopan unha plataforma excelente nestes premios. Eu sempre digo que calquera que se meta na páxina dos premios e escoite os proxectos que se presentan van ter unha fotografía perfecta e moi fiel do momento musical que estamos a vivir, que é extraordinario en todos os sentidos e en todos os estilos. Dende este luns 7 de maio xa poden adquirir as súas entradas a través de info@triskelia.com, unha gala que nesta quinta edición estará amenizada e presentada polo humorista Carlos Blanco e polo debuxante Luis Davila.